Que elas son as que nos escoitan, e o que é mellor, as que nos entenden. Se disfrutas do meu como se fora teu, ainda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que dijo, fijo, que patas cobijo, come má lingua. Se non ves como é, se non queres o que tes, ser valiente, corta a lingua. Os meus pais. Que chungo deixar unha banda tan guai. En que pouco tempo mellor rematou. Aspiramos porque choramos, pero nunca suplicamos. Cada noite migradas, cada día no paro, en medio do frío. Hola, estamos en Lugo, na Candeloria, cuarta edición deste festival que se celebra aquí no Pazo de Feiras e Congresos. Un montón de grupos galegos, grupos de fora, 2 días de música ao vivo que desfilar neste programa de Get da Música TV. Respiramos un mundo sen patrón ningamos. Vamos pavo, as que vivimos en un chavo, as que comemos os marros, as que curramos como esclavos, que morremos nas guerras para que gañe o capital. Mandaremos a Afganistán, a Hillary e a Trump. Escoita pardillo, temos a forza de Camilo, pero non hai compaixón cos nosos inimigos. Apurade as oracións, probade coa represión. Non vos libra nin Obama, vos o tempo rematou. Non vale retroceder, máis de lo que tarde tomaremos o poder. E da igual o que quede por facer, non viñemos ata aquí para desfalecer. Non vale retroceder, máis de lo que tarde tomaremos o poder. Tomaremos o futuro, venceremos no presente. Máis que unha aspiración é o mínimo e urxente. Estamos na Candeloria, estamos aquí con Rebelión do Inframundo, que veñen de tocar, máis con Arritmia, con dous dos arrítmicos que van tocar despois. A primeira pregunta vai ser aquí para Rebelión, que veñen de baixar do escenario. Que tal, prestou vos o concerto? A saco, prestounos mogollón, non? Estivo ben, non? Tudo bon. No, genial. Sí, a verdade é que a xente aparte moveuse, joder, viña aparte de Sacato, que era un grupo trallero, que hostia, depois un rollo de hip hop e a peña entrou no rollo de puta madre, Pero que o hip hop parta puta pana, o que mola. No, fora coñas, non me poñas un micro que me enredo aquí a falar todo o tempo. Ben, e nada, e despois vai tocar agora Talco, despois van sair os Arritmia, non? Que témolos aquí, acaban de sacar un vídeo onte, aparte con Rebelión do Inframundo, precisamente cantando con eles. Vamos a preguntar aquí a Alberto como foi a idea, como xorde isto? Pois a idea, coñecémonos en Monterroso nun festival no Peneda Rock. Xa falamos ali tal e cual, pero temos aí un par de managers que lles chamamos Zipi e Zape, non? Que les estaban aí rompendo os huevos, tes que facer algo, tal. E foi moi sinxelo, porque nos tiñamos aí unhas ideas, falamos con Kiko, con Chris, se viñeron un día a Lugo, e meteu aí unhas berridos o nervo, tío, e para diante, pouco nos costou quitar o tema. Despois, quedar para gravar un videoclip e nunha tarde, macho, gravamos un puto videoclip e quedou chulo, a verdade. Ídelo mirar, porque vai ser un dos temas que ides mirar hoxe no programa da Candeloria. Vou preguntar tamén aquí a Arritmia, sacastes 2 o ano pasado, non? Hai uns meses. Hoxe vai haber algún tema novo xa ou vai ser o 3 e o 2? Ou tens alguma sorpresa que poderá contar que cando miren isto xa pasou o concerto? Hai algo novo? A ver, imos tocar algo de 3, imos tocar o 2 completo, non? Prácticamente. Sí, prácticamente. Novo, imos tocar, xa se pode dicir, porque isto van ver despois, o tema novo con Rebelión. Non, nada máis, novo non, o que temos novo está na cociña todavía, non? Correctamente, sí, estamos ali traballando para sacar novos temas. Como sempre, non poñemos datas porque non podemos. Si, a xente, os vídeos míranse, pillades vos os dedos, non? Bueno, as circunstancias son as que son, tan pronto podamos sacar algo, sacarémolo. Vale, xa para rematar, porque van a empezar os Talco, vou preguntar aquí, bueno, Rebelión do Inframundo, dende hai un tempo xa, non sei se un par de anos, eu penso, tengo Malvares de Moscoso tamén con eles, que coñecémolo dos trasnos de Moscoso. Esta pregunta había que facela, como deches con esta xente? Porque a verdade é que non sabemos nin onde é Moscoso, temos que recoñecer, non sabemos se é de condado como eles, de outra zona, como houve a conexión esa? Son de perto, Moscoso está perto de Fornelos de Montes, bueno, está por riba de Pontareas. Terra de Monte por aí para arriba? Está pertiño, entón incorporeime a un colectivo de rap de Vigo que chama Tracasedio e entrou Rebelión tamén. Cando sacou o primeiro disco, a sorpresa, empecé nos directos con eles ata agora. Aí estou. O amor de bar, que se chama. Un temiña de Arritmia con Nervo cantando con eles, aquí na Candeloria.
¿Sabes? Queremos ver aí un puto pogo, joder. Un puto pogo aí abaixo, facer un puto círculo, joder. ¡Hostia! ¡Vamos! Porque minten, porque finxen, o final só queren fuxir. Se repiten, depois vinde, non botei clemencia para ti. Comezar por riba desa tumba, xunto mortos, vindo beilo a conga. Non pregunto, non respondas, non só quero verte fuxir. Que falou mal sempre do veciño, que promove odio, que go fai titi. Que golpea el vídeo paraíso, que mata persoas, que go fai titi. Vou con alos como Mussolini, Franco vive, Milita non bebe. Que, o menos para poder sorrir. Forza da razón. Ese puño no hay. Somos los puños sempre erguido en pé. Somos máis, somos baixos, sen marcha atrás. La forza da razón. Somos los puños sempre erguido en pé. Somos máis, somos baixos, sen marcha atrás. Tic tac, boom de relojería. Estopa, pura brucería. Corazón, música, alma suicida. Tráfico, mentiras, preparan a vista. Lista, culpable en la vida. La movida siempre fue así. Tú a depresión su beneficio. Illuminati pinta por mí. Vivo en las pirámides de Egipto. Puro vicio, arte esquizo. Siempre básico, seco bajisco. No distintos, los instintos. Andan practicando esclavismo. Masoquismo de los mismos. Venden a Sonai por puto fanatismo. Paso las cadenas de tu himno. Como Houdini controlo de escapismo. Forza da razón. Somos los puños sempre erguido en pé. Somos máis, somos baixos, sen marcha atrás. La forza da razón. Somos los puños sempre erguido en pé. Somos máis, somos baixos, sen marcha atrás. Ese pogo aí abaixo, ¿Y si son esos platos? ¡Lume! ¡Arriba la cago un día! Non foi só por min, tampouco por ti. Foi por non morrer agardando o meu fin. Quizais foi amar, odiar ou sentir. Persoas berrando pra poder. O festival máis punk que hai. E non o dubido, porque 15 euros a entrada. Os que fomos ao festival de Chantada. Non hai que dormir. Eu Alba, eu Sandra. Que tal vai a noite? Moi ben, de momento moi ben. É a primeira vez que vides o Calderón? No, sí, yo es a primeira vez. Vas a ver un poquinho de por favor. Poñemos a cola. Que me han pintado. Que me han pintado. Oxe por Talco Tremenda Jauría. Claro. E mañá por SA, indudablemente SA. O tal como Isano. Tengo aquí blanco, lo siento. Eu son un tío que o único que quere para sí é o seu tempo libre. É que o que é máis caro, Son minhas amigas. Ah, vale, veña. Somos amigas. Primeira. E que opinades sobre o Calderón? Ai, me encanta. Pero faste pis ou como vai? É que me mexo. Non sei onde, pero quero mexar. Móstranos un pouco da túa artesanía, por Eu favor. que fago son bonecos de ganchillo, desde peluches, pequeniños, pulpos, cosas así vas. Despois tradicionales, gallegos,
personajes de cine, televisión. Guachi pistachi. ¿Qué tal? Tienes o chico do rap. Correcto. Do rap de música. Sí, este que acababa polo chan. Que hai máis xente e que a xente como que está máis motivada, que en plan, é que non me rías, non me dá risa. Gorda. Eres fillo de famoso? Eres fillo de Guardia Civil? No. Ah, vale. Pero pai é de órgano. A ver, por onde va a salir esto? Por onde va a salir? Dios mío. É facha. A ver, por favor, interactúa. Interactúa. É o mellor festival do país. É o mellor Aí festival no do norte do país é o mellor país. Como? Que hai. Nada, que viñen o ano pasado, este ano, unha vez que volves, ves que hai máis organización, está todo máis mellor organizado, hai máis xente. Cada ano vai a mellor, é o que está guai. Todos a pasalo ben, chicos. Bueno, pois seguimos na Candeloria con Kiko de Aspencat. Bueno, vamos a empezar así polo principio. 2005 foron os comenzos, hai unhas colaboracións e tal. 2007, primeira maqueta. 2017, xira de despedida ou disque nas redes, es que as redes son o que teñen, tío. Bueno, sí, en fin, sí que hemos anunciado que haremos una parada, es una parada en principio indefinida porque lo que queremos después de estos más de 10 años, casi 11, girando y un poco evolucionando y retroalimentándonos y un poco madurando como grupo, pues ahora es parar un poco, coger perspectiva un poco y ver si cogemos nuevo impulso para hacer cosas nuevas, ¿no? Porque hemos sacado en los últimos 5 años 3 discos y un poco girando a una media de 70-80 conciertos anuales y necesitamos un poco bajar un poco todo y volver a coger impulso, ¿no? E a pregunta é, último disco 2015, para esta xira así de pseudo despedida ou de coller impulso, ¿hay algún tema nuevo o vais a seguir girar lo mismo tal? Bueno, estamos haciendo, el año pasado ya estuvimos aquí en Candeloria, ¿vale? Y bueno, el repertorio, el directo de este año es bastante distinto. Hemos hecho un directo un poco más de raíz reggae, un poco más girando hacia el reggae, incluyendo temas nuevos del último trabajo Totesara que sacamos, como tú has dicho, en el 2015, pero que no incluíamos en el año pasado, ¿no? En el directo del año pasado aquí en Candeloria y en la gira en general. Y bueno, yo creo que hay bastantes sorpresas y cosas nuevas, ¿no? Ahora, empezaches aí o 12 de febreiro, me parece. Que expectativas temos para esta xira? Porque de momento pinta ben, oxe, está ben o asunto. Sí, a miña cara non minte. A ver, nosotros aquí en Galicia encantadísimos porque vinimos por primera vez el año pasado aquí a Candeloria, y fue genial, fue un recibimiento, una acogida brutal para nosotros. A la gente cantando los temas y esta gira la verdad que vendremos alguna que otra vez más aquí por Galicia porque hay cosillas ya que están ahí en el aire pero a punto de cerrarse y nos espera una gira intensa, una gira con muchos conciertos también y con una parte final un poco también especial con gente, vamos a invitar a gente que nos ha acompañado en estos últimos años también para hacer algo, ya digo, más especial en este final de gira, ¿no? Pero va a ser una gira intensa de muchos conciertos. Unha gozada, vaya. Sí. Bueno, e agora chega a pregunta políticamente incorrecta, a sección de Víctor esta, Ti pensas que o odio pode causar cirrosis? ¿Perdón? Pensas que o odio a unha persoa pode causar cirrosis? Hostias, pero eso que es una pregunta que ha hecho alguien para que la responda yo. No me deixaba, No, sí, evidentemente, sí, yo creo que todo se manifiesta, ¿no? En el cuerpo, digamos, ¿no? Y en principio todo tiene su proceso interno y al final toda la rabia y todo el odio, etcétera, ¿no? Pues internamente puede causar. Yo que tengo mucha rabia en general, ¿no? Que escribo desde la rabia muchas veces, pues muchas veces no puedo dormir. Así o sea, que podes pensar que temos culpa do caloret dese famoso, ¿no? Que non é culpa do whisky dos puros, é culpa nosa ao final. Ay, qué horror. No lo sé. Ya no le podemos preguntar porque la mujer está criando malvas, pero bueno, es... Pobre inocentiña ela. Bueno, desde aquí seguimos do Candeloria. Veña, chavales. Venga. Otros caen en la degradación y la miseria. Contra la troika, contra la Europa del capital, contra los hombres de negro, contra el capitalismo, contra la corona, contra el fascismo, contra el machismo, a por los de arriba, venceremos.
obrir l'abisme. Si no ens unim les forces per a provocar un sismelisme, com atacar, com acabar amb el capitalisme, la nostra ràbia convertida en vandalisme. Business, tràfic d'armes, màfia, urbanisme, l'ésser humà, el paradigma de l'egoisme, periodisme compra per política. El poble escatará como una bomba atómica. Together we'll rise, sigue tu corazón. Together we'll rise, we seremos ciclo. Together we'll rise, unidad es la solución. Sigue el movimiento de nuestra generación. Together we'll rise, sigue tu corazón. Together we'll rise, we seremos ciclo. Together we'll rise, unidad es la solución. Sigue el movimiento de nuestra generación. Todos plástico y fitness, mercantilización, mentira y business, represión, corrupción, tauromaquia, españolismo, el lago de los cisnes. Democracia guardiana se reduce a bombardear y a violar niñas afganas. La doble moral cristiana, hipocresía en Semana Santa. Otro desahuciado, otro rescate a la banca, otro mercenario, otro empresario que roba. Y aquí seguimos dando guerra, aquí seguimos con un pie en la soga. La tele es droga, el consumismo te ahoga. La Guardia Civil te para, te cachea y te interroga. La publicidad, la moda, te la tragas toda. Andreita Fabra que se joda por demagoga. Y no resulta fácil, Amancio Ortega no es un héroe que da trabajo, es un nazi y así son pobre moviment. Porta en memoria, unidad afropopular, quizá victoria. Together we rise, sigue tu corazón. Together we rise, we seremos ciclo. Together we rise, unidad es la solución. Sigue el movimiento de nuestra generación. Together we rise, sigue tu corazón. Together we rise, we seremos ciclo. Together we rise, unidad es la solución. Sigue el movimiento de nuestra generación. En cada poble, en cada persona, existe un sentiment per cada injustícia. La terra plora, serà millor que no jugueu amb el present. És hora de canviar la història, busquem la glòria, que sale ras però se sent com trona. Ben espai ressona, som l'efecte papallona, gota a gota junts avançarem com Together we'll rise, sigue tu corazón. Together we'll rise, we seremos ciclo. Together we'll rise, unidad es la solución. Sigue el movimiento de nuestra generación. Together we'll rise, sigue tu corazón. Together we'll rise, we seremos ciclo. Together we'll rise, unidad es la solución. Sigue el movimiento de nuestra generación. Together we'll rise, sigue tu corazón. Together we'll rise, we seremos ciclo. Together we'll rise, unidad es la solución. Sigue el movimiento de nuestra generación. Together we'll rise, sigue tu corazón. Together we'll rise, we seremos ciclo. Together we'll rise, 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 rise. Martín, ¿qué opinas de Candeloria? En Candeloria, opino que es un festivalazo, sí. Buenos grupos, buen ambiente, impresionante. Hola, moi boas noites. Este é un festival precioso, maravilloso, estupendo. Sigo, non? Vale. Isto é unha armonía. Ves, estamos aquí todos reunidos, non hai problema ningún. Enfoca a todo o contrario. Toda a xente aquí estamos todos como unha gran familia. Eu só quero dicir unhas serias palabras para GZ Music, que aparte da gran labor que facedes a música galega, madre mía, tedes que o Candeloria cada ano vai a máis, cada ano vai a máis, cada ano vai a máis. O Candeloria cada ano vai a máis. A máis vai o Candeloria cada ano. Isto é unha locura. O Candeloria, en serio, para todo Galicia. Mamá, un saludo, te quero. Bueno, é verdade, temos que dicir unha cousa, que o camiño de terra este ano, que temos que por aí, é complicado o camiño de terra que hai que subir por aí e tal, que nos fannos andar así, porque consumamos na barra e tal, pero bueno, da igual. A termos xerais, o Candeloria é estupendo. Estamos aquí na Candeloria, estamos cun membro da organización, estamos con Manu. É a cuarta edición este ano. Hai algunha novidade con respecto ás edicións anteriores para este ano para os asistentes? Sí, que de momento as cabronadas non as gravades, por lo menos comigo, esa creo que é a principal. No, bueno, eu creo que nada, a xente está pasando moi ben, como estos anos, pouco a pouco se vai mellorando en todo temas de produción, bueno, e a xente cada vez parece que está máis cómoda no festival. Eu creo que, bueno, eso é lógico, é a evolución natural do festival. Vale, este ano como
como ves? É dicir, como as ventas de entradas, a xente, é dicir, está funcionando ben, está funcionando mellor que outros anos, peor, esperemos que mellor. Dende logo, todo o mundo que viñera antes vería que bueno, que a venta foi espectacular. Onte estivemos en máis de 3.500 e hoxe, bueno, superaremos as 4.000, pero bastante ampliamente. Eu creo que vai ir estupendamente e, bueno, estamos encantados, a verdad. Entón, vendo estas boas expectativas, estos boos resultados que está sacando este ano, haberá quinta edición do Candeloria para o ano que ven? Non nos queda máis remedio. A xente quere, a xente ves por aí polos pasillos e che pide unha quinta edición. Dices, xa tedes grupos para quinta edición. Eu creo que non nos queda máis remedio. Pois ata aquí a conversa con Manu Candeloria. Un placer sempre vir a Candeloria e estar aquí con esta xente que tan ben nos trata. Moitas gracias a vos. Fruta do meu como se fora teu, ainda queres máis, tírame da Deleices non quero vivir, viva fartome de fame, yo me doaba fome un fogar. En todas partes, na primavera, sabes, sense de flor. Non embargantes, en deixa máis en floreció tempo no meu cor. Negra nací no fosco sur, unha tribeña do Vietnam. Estudo leixos en París, chamome chola peruán, galega son do Beira-Mar. Plantarei fogo a Jacksonville, os invasores morrerán. Deleices non quero vivir, na serra fala miña mañá, na Candeloria hei de cantar. En todas partes, na primavera, sabes, enchense de flor. Non embargante, en deixa máis florece o tempo no meu cor. En todas partes, na primavera, sabes, enchense de flor. Haberá un día que o tempo novo encha de flores o meu cor. Estamos na Candeloria, seguimos, sesión Bermudo sábado, estamos co Leo, co García e máis coa Lidia Bolboreta que acaban de facer o seu concerto cos Labregos do tempo dos Spugnis, penúltimo concerto da banda que se despide o 1 de abril. Bueno, que tal a sesión Bermú? Que tal tocar, García, así pola tarde, ainda que fose o escuro? Ben, un pouco estrano por momentos, claro, como está todo, dache a sensación de estar tocando de noite. Pero ben, moi ben, a verdade é que foi moi guai a resposta do público, houve moita xente, moi contentos. É que a verdade é que o que o público responde guai, eu penso tamén polo disco, non? Libremente, realmente xunto que levades facendo dende hai anos, pero sai, leva pouco tempo na rúa, non? Lidia, que pensas? A xente, o seu disco que tal? A xente entroulle guai, vedes que hai feedback, que a xente lle molou ou non? Ou é igual que antes, cando non había disco polo medio, como ves? No, penso que notase que a xente canta con nós, mogollón, sabes? De feito, fixemos así como agora arranxos musicais no que deixamos o público participar máis, síntese o coro, a forza, e hai un feedback positivo, maua que sexa na recta final do grupo, pero bueno, aí quedará, perdurará. Porque sí, porque facedes un pouco, non é o primeiro grupo que fai, non? Pero hai moitos grupos que teñen unha trayectoria, vos levades a 10 anos e o disco é como o ramo que se lle pon, non? A cousa, non? Esa era a idea. Ou cando se fixo o disco, cosa cando tiñades a idea de facer o disco, xa sabíades que os iades separar ou surdiu todo así polo medio? Foi despois, pero sí que había un pouco o punto de partida de fechar unha o sea, a nosa forma de pensar a historia sempre foi ao revés, o sea, que decir, primeiro directo, máis que nada porque nascemos un pouco por xeración espontánea, non? O García e eu encontramos na vida, xuntamos, empezamos a funcionar
nunca pensamos, o sea, hasta que pasaron 3 anos, non pensamos que aquilo fora a ser un grupo nunca. Pois entrou Ere, bueno, o sea, foise armando, ¿no? E o espírito era o directo. Pois sí que é verdade que a min, por exemplo, personalmente, sí que me ensinou cousas este disco, porque eu, por exemplo, sempre despreciei mogollón os discos, ¿no? E sí que me ensinou que cambiou, ¿no? Algo cambiou na recepción da música, e agora mesmo o material grabado, o sea, Walter Benjamin co artigo que ten sobre a arte na época da reproductibilidade técnica da arte, non? Hai un cambio de paradigma total e eu estou notando moito. Bueno, desaparecen os labregos, que sabes, hicimos ese último concerto o 1 de abril, pero a xente que queira mirar a Leo, García e a Lidia vai ter opción de facer, non? O sea, os vosos proxectos individuais ou con outra xente vai continuar, non? O sea, Leo ti va a seguir pola túa banda, ti García tamén, Dios que te crío, non sabemos se vai montarse, de momento ti sigues, quero dicir, sigues ti en solitario tamén, non? Ou é algo de Dios que te crío por aí? A ver, eu agora estou preparando un novo espectáculo que esperemos que o 1 de xuño este en alta mar, o barco, navegando. E vai a ser bueno, estamos traballando en iso, ainda non podo adiantar demasiado, pero en principio é ambicioso no sentido de que vai haber bastante xente implicada, mesmo no escenario, non? Entón, vai haber un cambio radical pola miña parte. Estaremos entón atentos a iso. E ti, Lidia, sí que sabemos que vas facer mogollón de historias este ano, non? Aparte, xa non estás parando, de feito, de aquí para lá, co daqui para lá, precisamente, co libro disco. Pero contanos un pouco, sabemos algo, antes falamos e tal, que vas a andar, pois, creo que con Che Sudaca de telonera da xira de aquí, vas a ir fora, conta un poquinho como vai ser este ano, digamos, hasta o verán. Pois até o verán vai ser eso, agora marzo, bueno, hoxe marcho para Barcelona, estou en Francia tocando tamén, vou a Marrocos, un festival de música nómada, e como son así nómada, pois vou ao Sáhara tamén, a Canarias, volto, despois vou ir a Italia, vou ir a Bélxica, volto a Francia, vou ir a Barcelona un semán, e despois aí todo previo ao meu disco que vai sair o 8 de setembro, disco Volvoreta. Xa hai data marcada, o 8 de setembro, mollaste co día e todo, non? Mollame, porque o 8 é o meu número favorito, setembro é unha nova etapa que empeza, péchense algunhas cousas e vou non presentar aquí en Galicia, obvio, a saída, e despois fora lonxe, moi lonxe, a terras lonxanas. Pero podes decirse algún sitio, vas facer xiras, incluso pensamos que fora de Europa, non? Fora de Europa, sí, voume. Moi ben. Hai que voar de aquí para lá, con proxecto infantil de aquí para lá, e con Volvoreta, proxecto de música mestiza, música soleada e música positivista. Pois moi guai. Pois xa sabedes, os labregos que deixo un día, o 1 de abril, na Malatesta, pero o Leo, García e Lidia van seguir espallando a música polo país e polo mundo inteiro, a música galega. Pois máis nada, aquí vos deixamos cun temiña ao vivo de labregos do tempo dos Spundis. Mala morte non me mate, veñen con autonomía, comerciada por caciques, maldita falta facía. Se non te desachos traémolos, no, arador de ferro e Kalashnikov, se non te desachos traémolos, no. Arriba xente. E moitos deles andaban tosquiando galeguistas por non perderen a manda, fixeronse autonomistas. E ás veces falan galego e presumen de labradores, e a perdición da Galiza está en maus deses señores. Desachos traémolos, no, arador de ferro e Kalashnikov, se non te desachos traémolos, no. Mais todas nós ben sabemos que ainda non
sobra memoria. 40, 50, 60, 70, 80, 90. Anos de silencio enterraron a historia. Mozart da terra emigrante, da Galicia xenerosa, non deixedes que nos roube a patria do pobo a nosa. Se non te desachos traémolos nós, arador de ferro e Kalashnikov, e Kalashnikov, e Kalashnikov. Se non te desachos traémolos nós. Temos que escoitar a voz da xente. Se non te desachos traémolos nós. Arador de ferro e Kalashnikov. Se non te desachos traémolos nós. O canto ten que ser colectivo. Arador de ferro e Kalashnikov. Se non te desachos traémolos nós. Unha vez máis que se escoite forte. Se non te desachos arador de ferro. Fruta do meu como se fora teu, ainda queres máis, tírame do... Somos a xunta directiva de Cal é o Plan, a Xenda Cultural de Ourense, seguídenos no Facebook, no Twitter, no Instagram, en Tinder, en todas as redes sociais. Estamos aquí na Candeloria, nos cantos e tabernas. Estás moi ben, verdad, Iria? Estás genial hoxe. Verdad, María? Aunque Está espectacular. Caen algunhas gotiñas, pero bueno, non pasa nada. Non pasa nada porque a festa está moi ben. Estamos aquí, a música foi para lá, pero bueno, nós tamén estivemos cantando, xa fixemos o noso propio grupo, e o ano que ven ximos estar aquí con... como nos chamábamos? Brajas molladas. Brajas molladas. Así que xa sabedes. O ano que ven na Candeloria, un bico. Adolfo. No. Adolfo. No. Tens que tocar o chan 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 chan. Non podes defraudar a teu público. Toco vos un chan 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 chan. Sí. Chan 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 chan. Chan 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 chan. Chin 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 chin. Parará, parará, parará. Soy un trabajador racho. Son fillo da Pantoja. ¿Qué? Son fillo da Pantoja. Mamá, que me he licenciado el viernes. Crees que é compatible levar unha carreira e sendo festivaleira ao mesmo tempo? Mira, que diga que non é mentira. É posible, moi posible. E pódese. Vos podedes, veña. Mamita, me licencié. A ver, cantos anos levas vindo a Candeloria? Uy, 7 polo menos. 7? Pero se solo hai 5 Candelorias. Pero esa viña na previa. Conta aquí a cámara dende onde viñeches para vir a Candeloria. Dende Valencia. De moi lejos, de moi longe. Sí, sí. De Pedreguer, Visca Pedreguer. Contalles onde está Pedreguer. Pa baixo, pa baixo. No país valenciano na costa, na costa. E a habitación? Habitación? Ah, sí, a Avinguda Arquitecto. Avinguda Arquitecto en Tonilla de Ver, 66.
Habitación dereita. Habitación de la dereita. Primeira porta dereita, a súa habitación. Chicas, xa sabedes. Esto es tremendo, el Pasucais es tremendo. Vinimos a la ¿Eres candela. asturiano? Claro, estamos aquí en una fila de ellos, claro. Ah, vale. Entonces, a lo que vamos, a Candeloria, tremendo, pero íbamos a echar un pigazo de tarde después de comer y dixéronnos, Pasucais, os veraneantes, este fue el caballero de la Carrancha. Entonces estamos aquí, una folicia tremenda, teo mío, non ir a la Candeloria de noche, Esto es... Oye, ten flow. ¿A qué hora un poco? No, me a mi madre. ¡Hey! ¡Saludos, gente! ¡Ha pasado bien! ¿Qué tal vai o Candeloria? Bueno, é impresionante. Xa non é a primeira vez que estou aquí en Candeloria e como sempre... É a primeira vez que ves o Candeloria? É a terceira vez que venho. Que tal? Que tal foi? Que tal foi onta noite, guai, non? Acórdame de todo, foi unha noite impresionante e... non sei, non teño moito máis que dir. E ti que tal o Candeloria? Eu guai. Igual, sí. E onte? Onte guai tamén. Estive contigo, idiota. Sí, por así. Cantamos, vamos a cantar unha canción. Pero dime que canción cantamos. Vamos a cantar unha canción en castelán. No. Es María Dolores de Cospedal. Bueno, pues nada, buen galego, No, venga. veña. Esto es la puta su madre. Guapo, guapo, y la Candeloria está muy guapo. El año que viene, donde La Asturias, Tarrancha y Escama la Rede, la Tarrancha y tocamos aquí, Escama la me cago en Rede, mi vamos a madre. tocar aquí en la Candeloria. Para dar fuego, ¡yume! Este bar, muy mal. No nos invitaron a nada. Que tal aguantando os borrachos do festival? Ben, prefería estar dese lado, pero ben. Pero dime que cantamos para cantar. Bocadillo de nocilla. Bueno, improviso porque non me Veña. sei, vale. Era luz pola mañán, levanteime de resaca, quixen ir a almorzar, estaba pechado o bar. E monteime no autobús cunha fame como un can e atopeime con Xesús que tiña un bocata na man. De que ese bocadillo, anda dame un cachofillo, que me muero de la fame, vaime a dar un derrame. Bocadillo de xamón, no tiene comparación. Bocadillo de tetilla, untado con nocilla. Empanada, empanadillas, pizzas napolitanas, todas feitas con nocilla, para papar polas mañás. Bocadillo de nocilla, me sabe que en indios. Bocadillo de nocilla, a Nutella es mejor. Bocadillo de nocilla, me sabe que en indios. Bocadillo de nocilla, a Nutella es mejor. Bornosodes de nocilla, queso desde tercerilla, embolsadas en bolsitas rojas, verdes o amarillas. ¡Es alcalde de Redondela! A ver, caballero, que fai vostede aí arriba? Eu, observando... Está reivindicando algo? Non, nada, eu non reivindico nada. Por que estás tan alto? Porque estou na banqueta. ¿Qué opinas de Venezuela? Mira, Venezuela lo que pasa é que é unha ditadura. No, díjos por qué. Leopoldo López leva 3 anos encerrado injustamente por preso político. Por Maduro, que o ten ali encerrado porque lle apetece. Simplemente porque lle apetece. Porque van de rojos. Porque o Leopoldo López o que defende é a liberdade. A liberdade, que é o que os rojos eses non lles gusta. Vai o Leopoldo López e defende iso e encérrano. Leopoldo López. Leopoldo López. Pero cal é o motivo de estar na banqueta? Observar a paisaxe. É unha paisaxe bonita. Sempre. Quen botou un peido? Quen Queremos botou un first peido? dates No, quen Candeloria. botou un peido? Paco, botaches un peido. Di a verdade. No, non o botáis. Mentiroso. É un mentiroso, pero non o botáis. Botou un peido. Esto bonito non é.
Aquí a xente non se viste ben. En plan, non fai falta que se maquille, entonces iso é bonito. Canto che pagaron por levar isto? Enfócalle aí. Como que canto? A ver que digo. Gallego para las vacas. Y ya está. ¿Qué sois galleguistas? No serás nacionalistas. Lo que pasa es que sois nacionalistas. Sois nacionalistas de eso. No nos engañan, Cataluña es España. Construid puentes, no. Construid puentes, no fronteras. Es lo que pasa. Los y no 51. España es una. Y no 51. España es una. Y no 51. Eu quería dicir que non pode ser que me levante ás 12 da mañán e que non haga servicio de barra no Festival da Candeloria. No, vou dicir unha cousa, perdona, sí que había servicio de barra. Eran as dúas. Ai, que eu me levantei máis tarde, perdón. Que o que non pode ser é que non teñamos cerveza para equilibrar o pH aí ás 12 da mañán. Moitas gracias. Que estás bebendo? Un barón dandy. Eu xa salí en demasiados capítulos. Non volvo. Sí, porque eu salí un pouco, non te jode, a ver. Eu máis que a ti. Ahora curras aquí. Pero eu xa salí en outro capítulo, no. De Power Rangers. Vamos aquí, eu e os meus compañeros a luchar contra o mal. Grava aí o Megazord. Vamos ir no Megazord a matar a Rajoy. O que sea. La purpurina me la dio la Purpurinas, que se llama Sara. Tenéis que conocerla, es una tía de puta madre. ¿Está por aquí? Sí, lleva una cosa súper brillante, de lentejuelas. Pois eu traio purpurina porque nesta vida había que elegir ou morrer ou brillar. Eu elexín brillar. E quero que todo o mundo brille comigo. Lo rompes todo, Leti. No. Vamos a facer unha votación. Xente de YouTube. Me gusta ou me encanta? Me gusta ou me encanta. Si creedes que él ten que ser reporteiro de Gente da Música, dádelle a me entristece. A me entristece. Si creedes que teño que ser eu, dádelle a me asombra. E si vos da igual, dádelle a like, que o que lle a todo o mundo. Fruta do meu como se fora teu, ainda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que dijo, fijo, que empatas comigo, come má lingua. Surrecto contra o poder. Como é? Lume, máis lume, moito máis lume. Lume, máis lume, moito máis lume. 1, 2, 3, lume, máis lume, moito máis lume. Lume, máis lume, moito máis lume. Veña, seguimos na Candeloria. Estamos con Gabri de aquí da Ría, aquí que veñen de rematar o seu concerto. Concertazo, por certo, un flipe. A de xente que había, digo eu, tíos mirando. Mira, ainda o Bituco, entrevistámoslo antes e comentou, dixo, flipeico de aquí da Ría, que? A vos molou vos dende arriba ou non? Hostia, que a verdad que empezamos ás 8:30 da tarde. Claro, era un horario un pouco controvertido, ¿no? Que sea o tema. E a resposta desta xente foi emocionante. Eu emocioneime, de verdad, dentro do escenario. Aparte que hoxe está David. Sí, volvía, ¿no? Claro. Volveu David ao baixo despois de 3 anos de paternidade baixa obligatoria. Claro. E faltoume Ligre, apareceume David, apareceu toda esta xente aquí, foi maravilloso, moi bonito. Foi un pouco a presentación de Lume, non só era antes, non? Porque ahora de Cunca e de Mar rematou, non? Todo ese proceso e agora está o videoclip novo de Lume, pero Lume vai ser o novo nome, digamos, da nova xira ou algo, ou vai ser só vídeo? No, Lume dá unha canción que dá nome a unha xira e ademais a un traballo discográfico. Creemos que de 5 cancións, non nos aventuramos a decir si de máis ou de menos. Creemos que de 5 cancións que iremos desgranando pouco a pouco antes do verán, non? Pensamos en facer 5 cancións que inclúan o concepto de Lume de algún modo
e porque creemos que Lume é o que precisa o noso povo. O sea, fai falta sair á rúa, as novas tecnoloxías estas fixeron que a xente se entere de moitas cousas, pero tamén fixeron que a xente quede un pouco metida na casa cagándose en todo. Entón, deste modo, queremos reivindicar a loita de rúa, a loita de día a día, a loita de sempre. Por eso pedimos lume e moito máis lume. E pouco a pouco agora iremos desgrañando este traballo e iremos sacando novas cancións, sempre con vídeo. Iba a decir, no, sempre con videoclip, no, porque dá ese mogollón de importancia de sempre, e agora parece que cando hai un tema novo de aquí de ría, dende fora, dende o público, parece que xa esperas que olla co vídeo guapo sempre e tal, non? A idea é seguir así. Sí, é con vídeo, porque que a peña hoxe, tío, escoita música no móvil, tío. Entón, bueno, pero polo menos que teñan unha imagen para mirar, sabes? Que teñan algo aí para entender o que queremos dicir. Esa é a teoría. Ahora, o que podes, xa sabes que somos nós, o que podes sair de aquí a 4 meses é outra cousa. A idea é facer 5 cancións relacionadas con lume, e non lume de fenómeno físico, sino un lume que para un país como a Galiza significa revolta, significa enerxía, significa rebeldía. Bueno, queremos englobar todo eso en 5 cancións, e o que veña despois xa sabes que o futuro nunca existiu, o sea que, bueno. Bueno, é algunha data fechada xa para tanto para ahora, para a primera, como para o verán, algún festival que se pode anunciar ou aínda é cedo para... A ver, o que pasa é que xa sabes como é isto, que os festivais queren ir sacando pouco a pouco as movidas. Pero aí estamos super contentos, ademais de que a estas alturas, creo que é un rollo xeral, que os festivais están anunciando os grupos moi pronto últimamente. Pero bueno, temos un montón de datas xa pechadas para a época estival, incluso para antes, non? O máis inmediato que se pode dicir é pois, o Viña Rock en Villarrobledo, en finais de abril. E despois en xuño temos o Caliqueño, que é un festi que temos moitas gañas, que é en Lleida. E despois no verán, pois a saber. Vai haber máis datas. Salas non, o sea, unha xira por salas antes non vai haber, o sea, non ides faceros, vai ser xa metervos en festivais tanto fora como, aparte, festivais no país e festivais fora, non? Claro, que a ver, o proceso, o sea, temos 5 cancións para gravar, pero non están acabadas. Non están feitas aí, non? Están aí, están, bueno, hai gravadas partes, pero faltan outras, entón os nosos temas evolucionan sempre conforme pasan os días. Bueno, pois a idea é este ano tomalo con calma, non facer salas. Sei que hai peña que lle mola o pequeno formato. Sí, é que o digo che porque personalmente mola moito daqui da ría, claro. Que sei, na máster. Sí, o pequeno formato, non? Sei que mola, pero bueno, este ano non toca festival, e cando teñamos todo este traballo feito, pois finalmente sí que volveremos a, como sempre, pois a todo o que se menee, o sea, festivales, salas ou o que sexa, non? Moi ben, pois bueno, pois xa sabedes, mentres agardamos por miralos nos festivais e despois nas salas, cruzamos con eles aquí directo na Candelaria e cos seus videoclips. Rebelde, unida e alegre, a cadela asasina. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Vamos, familia. Chegou o día no que nos tocou falar. Míranos, queremos ser alternativa. Son voces novas que non poden silenciar. Sairán das nosas gorzas. Co vento en contra como é habitual. Pelexar, reivindicar o noso espazo. De cada golpe poderemos aprender e voltar sempre o camiño e berrar forte que estamos vivos, que estamos vivas. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Sí.
en serio, non será sinxelo. Gaña la partida, ninguén o dixo. Mais non temos medo a erguernos un día cos puños pechados. Que ninguén nos diga como é a maneira de plantarlle lume para coller as rendas e o noso camiño. E nos decidimos a forma de ataque a este sistema. Rebelde, unidad, alegre, a mocidade activa. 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 A mocidade activa, a mocidade activa. Ahí estamos. Mira, quería non saber que era vir a un festival e ter furriqueira. Boa, é unha putada moi grande. Non sei se está desgardando isto, pero ir a un festival con furriqueira é moi jodido de Dios. Porque tens que estar atento sempre, tens que estar pendiente do baño, cousas así, é moi fodido Nuestro Señor. Eu non lle desexo a ninguén, pero hai unhas pastillas na farmacia, non vou dixir a marca para non facer publicidade, estupendas, estupendas. Menos cuando no. Menos cuando no, pero tamén, me cago en Dios, tamén. Perdón pola palabrota. ¡Resha! Cortamos la conexión y nos vamos a ver a Spencat. No cortamos nada, o sea, aquí sigue grabando. Fuf, para min esas solucións naturales están desfasadas. Eu probei con arroz e pasei da furriqueira ao estreñimiento. Eso non é bo tampouco, Así que para min a ir á farmacia é o mellor de todo. Ali xa te explican profesionales e tal. Remedios caseros nunca porque se che van da man. Isto é así. Eu deste tema non podo falar máis porque entendes que me incomode, pero bueno. ¿De dónde eres? Media hora para hablar conmigo. ¿De dónde eres? De Sevilla. ¿Y qué haces aquí? Venía a un festival. Se ha perdido. Se ha perdido. ¿Qué coñazo? ¿Y qué os parece este festival en Galicia? No sé, de Del Sevilla. carajo, Quilla. ¿Y dónde eres? De Málaga. ¿Y qué tal? O sea, Bien, A mí bien, me del encanta carajo. Galicia y Asturias. dentro dos festivales que hai na Galiza, por que villestedes a este? Eu porque son super fan de Tremenda Jauría. Eu tamén. Como vai o festival hoxe para você? Muy bien, muy bien. Lo que pasa es que hay un poco de eco. Hai un pouco de eco. A ver, por favor, que vai sen o eco, que non se pode escoitar a voz do festival. Que opinades do color que lle dá o pulpo ás patacas? Ao estudiar medioambientales te sientes moi ben porque axudas ao planeta e a xente que vive nel. Vou facer un chamamento a todos os enxeñeiros industriais do que ven sendo a comarca de Lugo, que é unha provincia, pero bueno. Bueno, comarca para nós. E Galicia inteira, que se voten as vacas, que dan máis cartos. La lúa se me escapa, se o vento xa non zoa, se os soños me abandonan, se os teus ollos non me miran. Vin do meu sepello e tocada me mallou. Vin do meu sepello e tocada me mallou. Tocada me mallou. Se a tormenta non atrona, se a orquestra non se escoita, se as feridas non lastiman, se muchen nas espiñas. Vin do meu sepello e tocada me mallou. Vin do meu sepello e tocada me mallou. Tocada me mallou.
Candeloria, seguimos, segunda xornada, nótase na voz. Estamos aquí co Bituco de Ruse Ruse, que van tocar hoxe, iban fechar o festival. Ao final non, vai CTR de últimos. Nada, veñen presentar pois 20 segundos o novo disco, no? Que tal funcionou? Que tal a presentación do traballo? Como foi? Pois de momento moi contentos co novo disco. Sabedes que é o terceiro disco en 3 anos. Aparte fixemos un par de bandas sonoras, un documental. A verdade é que non paramos e tampouco tivemos moito tempo de botar contas, non? De se foi ben ou foi mal. Nós o que queremos é, mentre teñamos cousas que contar, contalas, non? Un pouco a nosa idea facer as valoracións pois cando nos xubilemos, vale? De vellos, exactamente. É o tempo de falar. Xa somos medio vellos, pero en fin, cando sexamos vellos de todo, pois xa faremos as valoracións. E despois o que hai neste, bueno, tamén xa hubo no outro un pouco de, o sea, algún que outro videoclip, pero sobre todo neste último disco hai videoclips, o sea, debe haber 4, 3 polo menos, non? Como que os fai? Contanos un pouco. Pois a nosa idea era facer máis que videoclips, creacións audiovisuais un pouco fora do que é o propiamente, non? O que digamos que pode ser propiamente un videoclip, non? E a nosa idea era sacar todos os temas do disco pois facendo un directo no local de ensaio que ao final por cuestións obviamente de produción era moi difícil de levar a cabo, entón fixémolo pois un pouco facendo playbacks, non? Intentando sacar todos os temas do disco. Van a ter un pequeno clip que ven a ser un pouco mostrar o que fai o grupo no local de ensaio, unha cousa moi sinxela, como somos realmente nós, non? É como realmente o local de ensaio, esperando que o que realmente funcione sexan as cancións, non os videoclips. Probablemente nun futuro pois faremos videoclips propiamente ditos, pero a idea deste disco era máis facer unha cousa máis guerrilla, máis igual máis honesta, máis pobre, non, pero máis rica en canto a contido. Bueno, ibache preguntar, sabes se preguntarche polas datas que ides ter aquí de aquí en diante, porque pasache a miña, non che van a acordar, pero algo hai por aí, non? Se ha fechado ou non? Sí, a nosa idea é presentar de aquí a maio, facer presentacións, pois prácticamente unha data ou 2 datas mensuais, ir presentando o disco por todas as vilas do país e despois pois esperar que nos chamen de algún festival, poder tocar polo verán e despois xa poñernos a traballar en cancións novas, porque temos cancións novas e a nosa idea é por fin editar un vinilo. Queremos facer un disco en vinilo, temos unha colección de cancións xa perfiladas, a ver se somos capaces de poñernos de acordo, de meternos nun estudio de grabación, que xa sabes como son as cousas, o futuro non está escrito, que decía Strummer. Entón, a ver, pero bueno, esa é a idea, non? Meternos canto antes nun estudio de grabación a facer outro traballo. O sea que sería un disco novo con temas novos, non? Estamos dicindo, non? Sí, claro. Non facer unha compilación para o vinilo, non? Non, mira, mentras que teñamos ideas novas e mentras que teñamos cousas que contar, tiraremos por pois con maior ou menor éxito, non? É dicir, nunca sabes moi ben cando faz unha canción que o que vai a pasar con ela, pero tampouco nos move iso. O que nos move realmente é contar a nosa película dende as nosas circunstancias, e creo que ainda temos cousas que contar, e temos cousas na recámara que nos quedaron aí e queremos contalas canto antes. Supoño que sí, que pronto haberá un novo disco do grupo. Pois xa sabedes, 20 tantos anos xa de banda, 11 ou 12 discos, e ainda hai cosas que contar, como estas que vedes aquí nestes temas que vos deixamos de Ruse Ruse aquí na Candeloria. Podo dicir unha cousa? Podes dicir unha cousa. Encantáronme daqui da ría, vaya bandaza, que acabamos de ver, acabo de velos dende arriba do escenario, pareceume un concerto espectacular, que animalada o ben que son as bandas do país, de verdade, sen ánimo de facerlle a bola a ninguén, pero cada vez que compartimos escenario con algunha banda desta terra, quedamos realmente alucinados. Agora mesmo ainda estou baixo esa nebulosa do alucine de ver a daqui da ría en riba do escenario da Candeloria. Saúde. Entre monstruos enormes, aquí estamos, ti máis eu, entre fumes e lumes, pequenos frontías gigantes. Entre días e noites desfacemos
almanaques, ti máis eu máis ti. Na corda frouxa somos caminantes. Non veño carreiro, a tua vida estarei. Largarei a pouco, nunca volarei. Jamais, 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 jamais. Ufa! Eu saberei coidarte, librareite de todo mal, dos enormes gigantes, dos monstruos da escuridade. Elevareite da man, matarei en miliardas, todo que é meu che darei. Se farei falla, recerei. Non veño carreiro, a tua vida estarei. Largarei a força, nunca volarei. Jamais, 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 jamais. O sea, estáis en este festival y no conocéis ningún grupo. A ver, yo no he dicho eso. Ya, la estoy manipulando, en verdad, ¿sabes? No, ha quedado como, a mí lo que me importa es la comida. Es que es lo que me importa, en verdad, ¿sabes? Claro, pero esto xa fixese de un festival das Bretemas, claro. Ahora estou eu na outro lado. No, porque me mola moito, aparte o entorno e tal, é moi guai. O lado do río, o ano pasado viñen tamén e o rollo dos cantos de taberna e tal, pois me molaron moito. O ambientillo que se crea mola moito. Boas rapaces. Mamá, estamos ben. Xa o domingo fuimos pa casa. Este chico lleva una camiseta de Zoo y no sabe quién es ese grupo. Un saludo para Caldas de Reis, sobre todo para Portas, Concello de Portas, moi pouco conocido por los amantes de Zoo que levan camiseta para non lle gustamos vamos. ¿Qué tienes que decir del amor? No, qué amor ni qué mierda. Del amor de conoceros hoy. Estas chicos que conocieron hoy, ¿qué tienes que decir sobre el amor? Me encantaría follarme al cámara. Estoy me sintiendo un poco violentada ahora mismo con ese foco. Puedes decir lo que quieras del cámara. Vale. Hola, cámara. Yo desde chiquitito soñé contigo. Un día me levanté de la cama y descubrí que en mi vida tú eres mi ama. ¡Ay! ¡Ah! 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 ¿Cómo he gozado? Esto es la hostia. Los festivales que hay por aquí, increíbles. A ver, quiero que me grabes, quiero que me penetres. Quiero ser tu vida, quiero ser tu alma. A ver, dame con tu flash y hazme ¡bam! Muchísimas gracias. Menos mal que lo emitiré en Galicia, en verdad, ¿sabes? Porque no me dejas. ¡Candelaria! ¡Oe! ¡Candelaria! ¡Oe! Seguimos na Candelaria, estamos aquí con Delombaos, que veñen de tocar nesta segunda xornada. Abriron o festival, que é sempre un pouco complicado, porque a xente está fría. Que tal, de todas maneras, que tal vos prestouvos no escenario tocar, como foi? Moitísimo, nos encontramos un mogollón de cómodos e este sitio, a Candelaria, é o máximo. A verdade que é un festivalazo. Como así, a verdade que sí, mogollón de peña. Con mayúsculo, de verdade. Aparte, a peña entregada
que ti no escenario disfrutas igual que a xente que está baixo, igual. Que o que mola, non? Hoxe, ademais, estivo con Delombaos o Ceibe aquí, un rapeiro que colabora no último traballo, no último tema en Linguas Encadeadas. Que tal, como surdiu a colaboración entre ti e eles? Por varias amizades que tiñamos xa dende novo, xa moitas raíces que crecían xuntas. Fomos xuntando a partir de quedar outra vez, retomar novos camiños e tal. E foi surxindo así como a nada, todo fluindo sobre o seu propio peso. Saliu solo, como a quen di. Moi ben. A verdade é que non te coñecíamos, coñecémoste a través deles. Contanos un pouco, que non sabemos, tes feito algún tema por aí, hai quen podemos escoitar en algún sitio? Sí, teño 2 maquetas en plan subidas á rede, en YouTube podedes mirar en plan poñeder Ceibe, podedes descargalas, todo de balde, podedes mirar aí. Perfecto. Dentro de pouco surxirán novas movidas, sen parar de facer movidas, así que igual. E bueno, vamos a ir rematando xa, porque empeza xa, vais matar, casi despedimos aquí xa, vale? E nada, quedades cun temiña de Delombaos o vivo na Candelaria, con Ceibe. Yeah. Apretar o paso, tens que correr máis, sector do fracaso. Tenta que non fales como ti queres falar. O segundo imperio tenta facerche calar. É a túa lingua máis eles non entenden. Promesas electorais que ven a ceder. Lei mordaza 40 anos atrás. No que podas escapar. Camiña, non te pareces pabila. O goberno trata de cal cifra. Diránche terroristas e verrás pola amnistía. Terroristas os que por mal niños asasinan liberdade de expresión como co caudillo. Inexistentes atacas ao capitalismo. Querente xordo, mudo e oprimido. Que non protestes contra o establecido. Unha lingua encadeada. Nunca escutarán. Unha lingua encadeada. Non conseguirán. Unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, nosa vida, nosa fala. Non terán. Unha lingua encadeada. Nunca escutarán. Unha lingua encadeada. Non conseguirán. Unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, nosa vida, nosa fala. Vamos, arriba! Eu son eu, non soy yo. Nin un único equipa para no teu stop. Teñen o goberno, exército e nen. E unhas cañas tolas de que suban no seu tren. Nin España nos berramos Galiza. Non nos calarán como ordazan en paliza. Pensan que van nos dobregar. Pero isto é o que nunca vai pasar. Fascismo, estado policial. Donde a democracia é abuso da autoridade. Sistema do benestar, pero que nos vas contar. Se de 2016 facemos precariedade. Atentan contra los agentes, nunca ten na parada. Verán como surgen mentes revolucionarias. La resposta contra o réxime é chaves para linguas encadeadas. Non terán. Unha lingua encadeada. Nunca escutarán. Unha lingua encadeada. Non conseguirán. Unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, nosa vida, nosa fala. Non terán. Unha lingua encadeada. Nunca escutarán. Unha lingua encadeada. Non conseguirán. Unha lingua encadeada. É o noso lar, nosa vida, nosa fala. ¡Vamos arriba, Lugo! ¡Vamos! Fala! Corre! Loita! Berra! Polos teus dereitos, pola túa terra! Que as promesas sen cumplir. Nunca serviron e nunca va a servir. Novos partidos, más ideas. Mandados por un pato de crear. Ergue un país, tens que votar. Daqueles logo volten a tirar. Non terán. Unha lingua encadeada. Non te escutarán. Unha lingua encadeada. Non conseguirán. Unha lingua encadeada. Que é o noso lar, Nosa vida, nosa fala. Non terán. Unha lingua encadeada. Non te escutarán. Unha lingua encadeada. Non conseguirán. Unha lingua encadeada. Que é o noso lar, Nosa vida, nosa fala. Nosa vida, nosa fala. Nosa vida, nosa fala. Nosa vida, nosa fala. Yeah. Pasade moi ben, nenos. Nos despedimos con este telereportaje. Adiós.